355 corredores participarán o domingo no Portosín Trail. Haberá 3 modalidades e con esta proba porase o punto final ao Trail Series 2026. Un ano máis, Arousa Neo impulsou o Trail Series, que nesta ocasión conta con probas en Outes e Portosín. Co Trail de Outes xa disputado, falta o Portosín Trail para pechar este circuito que un ano máis registrou unha gran acollida. A proba que servirá de clausura para este Trail Series dispútase este domingo 22 de febreiro e comezará e rematará no Porto de Portosín. Super contentos por retomar o Portosín Trail, unha proba que se fixo a primeira edición no ano 2023 con gran número de participantes. E, bueno, recorreremos un pouco como sempre, chegaremos hasta a Balconada de Iroite para ver esas maravillosas vistas da nosa ría de Muros e Noia. E agradeceu a Arousa Neo que pensara un ano máis en Porto do Son para formar parte do Trail Series. Este circuito está a ter unha gran acollida, en especial o Portosín Trail ao combinar mar e monte. Nesta edición o Portosín Trail vai contar con 3 modalidades ou distancias. Un trail largo de 21 km, un trail que demos en chamar curto de 15 km e unha andaina tamén de 15 km. Os 3 teñen perfiles diferentes, evidentemente. Os 2 trails, o corto chega a un desnivel de uns 750 metros positivos, o longo, tras algunha supervisión que fixemos e tal, aínda que estaba anunciado menos de 1000 metros, vai pasar dos 1000 metros positivos, e a andaina sí que xa ten un perfil máis moderado. Adaptados sendeiristas con menos dureza. As probas arrancarán ás 9:30 da mañá do Porto de Portosín e agárdase que sobre 1:30 estea todo finalizado e comezando a entrega de premios. As 2 probas van contar con un avituallamiento intermedio, o trail longo vai ter un a maiores, vai ter 2 avituallamentos intermedios, máis o avituallamiento final. Pola nosa parte, pois nada, as inscricións xa están pechadas, convocouse un total de 355 ou 56 inscritos son os que hai, 110 no trail longo, 160 ou 160 no trail curto, e uns 85 non sei cantos no trail, por aí, na andaina. Está bastante ben repartido, bastante ben equiparado. O Portosín Trail pecha este Trail Series, polo que tamén se entregarán os trofeos aos mellores clasificados da xeral.